Todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Tentolas e do Lacón con Grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este, quen non quere ser galego? E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Hoxe en Collidos nas Patacas imos aprendelo todo sobre o produto estrela do outono galego, a castaña. Ímolas ir a apañar e imos descubrir todo o que se pode facer con elas. E non quedaremos con fame, porque na segunda lección, pupilos, todos dispostos a saborear un dos manxares galegos con máis prestixio, a carne de tenreira. Comeza Collidos nas Patacas, o curso práctico e nada acelerado para ser galego diplomado. Hola, Paco. Hola. Ti non sabías algo de chinés? Algo sei, pero non creas que controlo demasiado, É que nos acaba de chegar esta carta, creo que está en chinés e non entendo nadiña do que poñen estes garabatos. Pues mira, nos la escribe unha rapaza de Tianjin que se llama Mei Yun. Non entendo demasiado, pero pon algo de pan li. Pan li, pero eso que... Pan li significa castaña en chinés. Castaña. Ai, xa sei o que quere a nosa amiga de China. Quere coñecelo todo sobre as castañas galegas. Ai, Paquiño, collo cesto porque creo que tens que agachar o lombo e irte a apañar castañas. Pois sabes que che digo, que a min as castañas gustancheme ben, así que vou nas ir a apañar encantado. Aspirantes, velei vai, a primeira lección doxe en Collidos nas Castañas. Nas patacas. En Collidos nas Patacas. Lección primeira. As castañas. A ver, pupilos, dentre as árbores autóctonas do país, o castiñeiro é unha das máis apreciadas pola súa madeira e, por suposto, polo seu froito. Antes de que a pataca chegara da América, a castaña era un alimento básico na dieta galega. De feito, ás patacas aínda se lles chama en moitos lugares castañas da terra. A metade das castañas que se producen en España son galegas. Cada ano recollemos entre 15 e 20.000 toneladas. O froito do castiñeiro é todo un símbolo desta terra. En torno á castaña celebramos no outono a festa do magosto, a excusa perfecta para probar o viño novo e xuntarse arredor do calor das brasas cando chega o frío. Todo galego que se prece comeu algunha vez castañas, asadas nun magosto, cocidas cun pouco de fiuncho. Mesmo crúas son unha auténtica delicia. E a procura deste manxar vindar ao Courel. Esta é unha terra de moito castiñeiro e por aquí ten que andar a miña amiga Sara, que é unha auténtica experta en castañas. Sara, que Hola, tal buenos días, estás? Paco, ¿qué tal? Sara Varela, produtora de castañas collida nas patacas. Esta enxeñeira de montes traballa un souto no Courel seguindo as regras da agricultura ecolóxica. Vende as castañas para comer frescas e tamén para secar. Sara, en Galicia soutos como este xa quedan poucos, non? Sí, soutos como este, por desgracia, quedan moi poucos porque, bueno, este é un dos soutos máis representativos aquí da zona do Courel. É un souto centenario, casi todos os árboles de aquí teñen máis de 100 anos. E que cuidados quere un souto como este? O souto quere que se limpe todos os anos e, sobre todo, as podas. Este souto en concreto estaba moi abandonado,
levaba 30 anos abandonado, entonces houve que facer unhas podas bastante agresivas, pero sin chegar a demoucalos para que sigas tendo produción de castañas, e non tes produción durante moitos anos. Este souto non é teu en propiedade. Non, este souto non é meu en propiedade, está alquilado aquí aos veciños de Vilar e ten unha peculiaridade que este souto, a propiedade mídese pola superficie da copa da árbore. Pola superficie da copa. Claro, aquí os chan de todos os veciños, pero cada veciño ten pois un castiñeiro aquí, outro alá e outro acolá. As castañas que caían debaixo da copa correspóndenlle ao veciño que sexa propietario dese castiñeiro en concreto. Efectivamente. O que facían eran os repesos, que eran como este camiño, pero... Facían unhas presas para que... Para que a castaña parara aí. O sea, a castaña vai rodando hasta ese repeso, entonces esa é a túa propiedade. As castañas que siguen rodando por baixo, pois serán do outro veciño. Serán do outro veciño. Claro. Está ben para apañar, a ver. O xeito de repartir, sí señor. Por certo, aquí no Courel hai diferentes tipos de castaña. Están todas mezcladas, por exemplo, aquí acabo de coller dúas blancas. Esta é a mellor variedade que hai en todo o souto, a pesar do tamaño dela. É pequeniña. É moi pequeniña esta castaña. A variedade esta é a variedade blanca, se lle chama así, e é unha variedade de calibre pequeno, necesitas entre 130 castañas aproximadamente por kilo para facer un kilo de castañas, así que temos moitas que coller. Pois a parte da branca temos esta, por exemplo, que é a vermella, esta é un calibre medio grande, sabemos a diferencia é bastante importante. Estas serían 5 castañas por ourizo e estas son 3 castañas por ourizo. Temos outra máis. Esta máis escura, esa é a presa. Presa. Esa é unha variedade, para min teño nada, moi poucas árbores desta, pero para min das peores. Das peores. Sí. Estas son as 3 que hai neste souto. Sí. Pero hai moitas máis. Hai máis de 81 variedades en Galicia. En Galicia, 81. Sí. Bella, Paco, eso daba meter... A ver, pupilos, os primeiros sacos cheos. Ainda non temos 100 kilos, non? Ainda non temos 100 kilos, pero pouco lle falta. Pouco lle falta. En fin, estas castañas, pa onde van? Véndense aquí en Galicia, exportamos... Estas castañas en concreto, pois estas están certificadas por Ecolóxico e a través tamén da ISP, entonces van para a industria, porque a industria transforma casi toda, pela e conxela sobre todo, e a manda para fora, a todos os países do mundo. Eu comercializo en fresco unha parte, e a outra parte secámola para comercializala seca. Clarísimo, o calendario da castaña. Aspirantes, collede papel e lápis e anotade. Os castiñeiros son árbores caducas e despois do inverno a súa folla non brota ata abril, cando as temperaturas e as horas de luz son maiores. En xuño é cando aparecen as flores masculinas, as candeas, que son alongadas e teñen un olor moi característico. Na unión da candea coa pola da árbore está a flor feminina, que un mes máis tarde dará lugar ao ourizo. Os froitos van madurando e cando chega o mes de outubro os ourizos comezan a abrir e deixan caer as primeiras castañas. En novembro xa caen todos os ourizos e as follas do castiñeiro secan. A árbore prepárase pro inverno. E como hai que coller as castañas? Hai algunha técnica especial? Pois a dúas mans para recoller bastantes kilos, o obxectivo sempre é apañar uns 100 kilos ao día. 100 kilos ao día. En fin, espero estar á altura, pupilos. Claro, fáltame saber que castañas teño que apañar. Hai que coller a que estea boa porque hai moita castaña que xa está enferma, entonces a que está enferma non a podemos escoller. E esta que é así, que son así que ao apretar sabes que está como blanda, esa castaña está mala por dentro, está ou ben podre ou ben ten o gusano. Teño que apalpar a castaña antes de metela no caldeiro. E digo eu, as castañas non hai que sacalas de dentro do ourizo aquí? Aquí no Courel, en xeral, non hai que sacalas dentro do ourizo, hai outras zonas onde sí, pero aquí sabes que os ourizos están todos no chan e as castañas están fora, porque caen, chamase desgraídas, caen fora do ourizo. Ah, ben, iso é mellor. Veña, a traballar, recoller a dúas mans que senón non chegamos aos 100 kilos. Sara, Que? non sei se vale esta castaña que ten aquí
como unha fenda. Esa castaña non serve porque está rasada e as castañas rasadas tampouco serven para a industria. Non serven para a industria? No. As que non valen son as que están É un defecto da castaña. fendidas, algunha máis, as que teñan verme ou así, imagino que tampouco. As que teñan verme tampouco, por exemplo, eu teño aquí ahora mesmo, acabo de coller unha que ten verme. Caderno de exercicios. Como sabes se unha castaña ten bicho? Está como máis pocha, non ten esa vida, non pesas, se nota máis hueca, non? Isto de aquí, cando está aí así arrugadiño, pois é que ten bicho dentro a castaña. Por exemplo, metelas nun cubo de auga e se flotan teñen. Non sei se xa ven o bicho ou despois se van criando elas, non sei. Pois xa se ve que ten un brotiño pequeno, ó, vela. É que o bicho sale da dentro. Críase dentro e depois sale para fora por o burato ese. Eu non entendo deso, eu só chego, como as que me dan é fuera. Sempre toca algo de carne, non? Hai que aproveitar as vitaminas. E como sei que ten verme? Hai varias. Esta ten verme porque a castaña está aquí como con hongo. Isto significa que ten o verme dentro, aínda non saliu. E despois, esta ten verme, pero este xa lle saliu o verme. Porque o verme medra dentro da castaña. O verme medra dentro da castaña e despois sale para fora. Eu pensei que lle entraba de fora, non? Hai unha plaga que sí que entran os vermes de fora para dentro, pero a maioría das plagas sale o verme, críase dentro da castaña e sale, bueno, críase, poñen os ovos dentro da castaña e despois crece e cando está grande, pois sale da castaña. Esas non valen para comer. Esas non sirven para comer. O magosto. Moi importante para esta lección. A gran festa do outono celébrase en Galicia dende tempos inmemoriais. De acordo coa tradición, pola tarde no souto apáñanse as castañas e recóllese a leña para facer as fogueiras que darán luz e calor ata altas horas da noite. Arredor do lume, os nenos xogan a enfeluxarse cos tizóns, os mozos mocean e os maiores van picando as castañas para poñelas a asar, aínda que sempre queda algunha enteira para que estoupe. Nas brasas, se cadra, póñense tamén uns chourizos ou unhas sardiñas. E nunca falta a bebida, porque o magosto é o momento perfecto para probar o viño novo e gozar da castaña. A castaña seca aguántase prácticamente todo o ano, pero que se fai para secala? Este aquí é onde se secan as castañas, sequeiro ou caneceiras. Sequeiro ou caniceira, como funciona isto do sequeiro? Pois os sequeiros teñen dúas plantas, sempre nesta primeira planta se lle fai o lume, que ten que ser un lume moi suave, ten que ser unha brasa, para que faga o fume e non se queimen as castañas. Aquí no chan xa vexo que está de facer brasas e o fume pasa a través das aberturas que hai nas tabuas do teito, non? Efectivamente, aquí faise o lume e as castañas están tiradas arriba e se van secando pouco a pouco, moi lentamente, durante uns 20 días aproximadamente. Durante 20 días teñen que estar arriba. Entre 15 e 20 días é o tempo que dura o proceso de secado. Pupilos, subimos á parte superior do sequeiro, onde saleiran as castañas para secar. Quero que a caniceira... A caniceira propiamente? Sí, porque tamén se aproveitaba despois para o tema dos chorizos antigamente, hoxe en día non, xa uso seco castañas. E aquí se botan as castañas. Que tens que botar unha capiña fina, Tens que botar unha capiña... Aquí, por exemplo, collen sobre 1000 kilos de castaña. 1000 kilos de castañas? 1000 kilos de castañas. E a castaña seca págase mellor que a fresca? A castaña seca págase moito mellor que a fresca. Vaya, iso está ben. Págase unhas 6 veces máis que a fresca. As castañas secas poden usarse na cociña, son unha guarnición estupenda. E que é iso da pisa da castaña que escuitei algunha vez? A pisa da castaña é a forma de facelo tradicionalmente, que hoxe en día faise ca máquina para quitarlle a cáscara esta de fora, a marrón, pero antigamente facíase de a man, e eso hai un veciño aquí en Vilar que segue facendo a pisa da castaña, se chama Xan. E ti crees que ese bo alá me explicará como se fai o da pisa da castaña? Eu creo que sí, pode ser que sí. Alumnos, estade atentos porque imos ver como se fai a pisa da castaña. Moitísimas grazas, Sara. Nada, ata logo. Ata loguiño. Bo día. Caderno de exercicios. Cal é a mellor maneira de conservar as castañas? Congelalas. Congelalas. Digo. Congelalas, sí, o propio. Non, poñela no suelo que lle pego aire. É que non sei, eu non
Non conservo castañas. Como facían en Mangueiro? Gardaban no erizo? Si, o ourizo acababa na terra, puño, estaban ali, eu estaba de terra por riba. Pode ser, eu non fago nada. Había uns corizos por arriba nas casas, unhas cociñas vellas, puñes as castañas por arriba e secábanse aí co calor e despois pelalas e quedan en botes. Ali no meu pobo chamámoslle bulloso. Pois eu teño as nada en papel de periódico no desván e nada máis. Xan, que tal está? Moi boas. Vamos andando. Xan de Vilar, guardián das tradicións collido nas patacas. Vive nunha aldeiña do Courel e montou na súa casa un museo etnográfico con pezas de enorme valor. Traballa para manter viva a cultura da castaña. Isto que ten aquí que é castaña seca. Castaña seca. Que se secou no sequeiro. No sequeiro. Como se fixo toda a vida, non? Sí. Esta vale para comer igual que a castaña fresca. E agora vamos a pisar. Que non quero que me caia por fora. Aspirantes, a pisa consiste en golpear a castaña ata que a casca se separe do froito. Isto hai que facelo entre dúas persoas. Como fago? Por onde teño que coller? Por aí. Por esta punta? Así? Por esa. Dalle... Aí. Hai que botalas ao centro. Aí. Ben. E agora... Tiras para... Ayudas a subir. Ben. E agora? E hai que sentarlle no baixo, no. Venga. Arriba, levanta máis a mano. Malia que hoxe a castaña xa se conserva conxelada, xente como a Xan segue a manter a tradición da castaña seca. Hai que estar moito rato así. Xos vin piores que ti. Fuera, xa está. Xa está. Isto que é? O bandoxo. O bandoxo. E para que serve o bandoxo? Con esta especie de peneira móvense as castañas ata que o froito queda ben separado da súa casca. Polo que vexo, sepáranse. A castaña vai para o fondo porque pesa máis e o que ven sendo este pelexo sai para fora. Ya se vola para lá co vento. Voa co vento para lá. Mira. Isto aquí no Courel facías en todas as aldeas, non? Si, pero eran os vellos que se vían a bandoxar. Os vellos que sabían a bandoxar. Claro. Pero non lle explicaban aos novos como se facía. Eu aquí nunca collín un bandoxo. Non? Pisabamos. O meu pai e os outros, os vellos, bandoxaban. Ah. Non sabíamos. Pero agora vostede que xa é un veterano... Non que collelo. É o que ten que facelo tamén. Non me quedou outra. E digo eu, agora unha vez que o temos así separado, cales serían para a xente, cales para os animales? Estas. Estas son bonitas. Isto podense cocer en caldo. Podese cocer en caldo. Queda rico o caldo de castaña seca? Ou escurridas. Escurridas? Con umas patatas. Eu isto podo comelo así xa tal como ven? Día non paro de roelas, de comer as ruídas. Todo o día. E non me fan daño. Tan ben ricas. Gustan asadas, cocidas en caldo, escorridas, escorrelas na pota e despois, ainda que sea para outro día, canto algún leite e como as escorridas para outro día con leite. E gustame tamén en caldo, caldosas, en calduda. A este experto lambón non lle faltan ideas para comer as castañas. Con xabarín escorres como os cachelos, con xabarín e corza grelos. Pinta ben, a verdade. En fin, seguinte paso na nosa lección, pupilos. As castañas, se queremos, podémolas comer frescas tal como saen do ourizo, pero os galegos con elas sabemos facer auténticas delicias. Por exemplo, o marrón glacé. Non é un invento galego, pero aquí perfeccionámolo. E como temos unha materia prima de moi boa calidade, quédanos exquisito. Hola, Maite. Hola, Paco. ¿Qué tal? Me alegro de verte. Mismo digo. Maite González, produtora de marrón glacé collida nas patacas. É a xerente dunha empresa que fai auténticas maravillas coa castaña galega. O marrón glacé é o produto estrela e exportano a medio mundo. Na lección 2 queremos saber todo o que os galegos podemos facer coas castañas e nesta empresa creo que sodes uns expertos, non? Sí, claro, levamos desde o ano 80 traballando con castañas. O marrón glacé é un dos produtos máis refinados que se poden elaborar con castaña. É unha lambetada, sí,
pero unha lambetada moi sofisticada. Unha castaña sometida a un proceso de confitado bastante laborioso, tanto que chega a multiplicar por 200 o prezo da materia prima orixinal, a castaña. Iso sí, cando un proba este doce, comprende que todo ese esforzo de elaboración paga a pena. Entón agora estades recibindo esta castaña. Estas son casi as primeiras. A campaña empezou fai uns 10 días, empezou a cair pouquiño a pouco, e xa estamos recibindo as primeiras. E de onde veñen estas castañas? Pois estas castañas veñen da zona suroriental da provincia de Ourense, de Viana do Bolo, de Verín, de Ríos, de Agudiña, máis que nada de toda esa zona, porque en esa zona se recolle casi o 60% da produción de Galicia. Valen todas as castañas. Como teñen que ser? Ten que ser unha castaña de un tamaño especial. Non pode vir tabicada por dentro. Ten que ter unha facilidade de pelado, pouco insecto. É dicir, nós temos que facer unha selección, o millor dun kilo de castañas, pois só o 50% pódese usar para facer marrón glacé. Aquí cales poderían valer para marrón glacé? Pois mira, esta podería valer. É importante que teña tamén unha forma redondeada, que non sea unha castaña plana. Ten que ter unha forma bonita. Eso tamén é importante. Ten que ser unha castaña blanca por dentro e despois un sabor dulce. E como empeza todo? É unha calibradora que levan os tambores con diferentes mallas. Temos 5 mallas. A malla máis grande é a da castaña que vamos a utilizar para elaborar o marrón glacé. É dicir, a castaña máis grande é a que vai para elaborar esa especie de bombón que é o marrón glacé. E aquí xa temos o produto seleccionado por tamaños, do máis grande ao máis pequeno, por 5 tamaños. E de aquí xa nos vamos ao proceso de elaboración. O proceso de elaboración. Vamos. E para coñecer como continúa o camiño da castaña para ser marrón glacé. Hola, Ángela, que tal? Hola, que tal? Ángela Losada, directora de calidade collida nas patacas. Ela é a que se encarga de que o marrón glacé vaya co punto de cocción exacto, coa cantidade xusta de azúcar, en definitiva, para que estea tan rico como está. Pupilos, imos ver que é o primeiro que se lle fai a castaña. Isto vai ser un lote, teñen que ser castañas do mesmo calibre, do mesmo orixe e da mesma variedade, porque van a cocer cuns parámetros apropiados a estas condicións. Vaya, que sexan castañas semellantes para que cozan por igual. Mirade para aí. Non, cocidiñas. Que collía un... Esta. Eso é. Ai, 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 ai. Que cousa máis rica. Alumnos, castañas cocidas antes de ser marrón glacé. E agora, que temos que facer con estas castañas cocidas? Agora ten que pasar a unos depósitos, a unhas cubas de confitado, onde vai permanecer a lo menos 4 días. Doces seguro que quedan, despois de estar 4 días macerando nun sirope de azúcar. Entón, pouco a pouco, a castaña vai, por un proceso de ósmosis, vai perdendo a auga que gañou durante o proceso de cocción e vai adquirindo todos os azúcares do almíbar. Entón, daqui xa sei unha castaña doce, confitada. Pero aínda non é marrón glacé. Que lle falta para ser marrón glacé? Faltalle o glaseado. O glaseado. Daí ven a palabra glacé. Castaña xa confitada. Seguinte paso na lección. Coas castañas xa confitadas e ben doces, hai que bañalas con azúcar líquido. Pero diso encárgase esta máquina, a máquina de glasear. Pasan por un primeiro almíbar de lavado. Isto é auga con azúcar. Con azúcar, sí, sencillamente. Auga con azúcar e aquí dáselle calor, dáselle frío. Un poquinho de calor, sí, para que fixe a capa. Este glacé non é o azúcar gras en polvo. É azúcar gras con agua. Ah, por iso é líquido. Efectivamente. E xa saen de aquí as castañas branquiñas. E pasan para outro forno. Para outro forno para que fixe a capa. O azúcar glacé bótaselle para que o marrón glacé brille e tamén para que non quede pegajoso para coller. E xa saen alá. Podes. Deixote. Que boa pinta ten xa. A ver que tal. Que che parece? Suculento. É unha explosión de castaña na boca, pero doce. Riquísimo. Este xa é o produto rematado. É o produto rematado, sí. Solamente queda que este unhas 24 horas nunha sala con temperatura e humidade controlada. Isto hai que moderarse comendo, porque hai que moderarse, sí.
Isto é unha golosina. Pero bueno, realmente ten bastantes menos calorías do que a xente cree. Sí. Sí, non engorda tanto. Non engorda tanto, non. Non ten grasa, o que ten azúcar. Castaña non engorda, engordo eu. Efectivamente. Pupilos, xa bichedes, o produto rematado. Queda envasalo para poder vendelo. Tedes que producir moita cantidade cada ano, non? Efectivamente. O día veñen sendo unhas 68.000 unidades de marrón glacé. 68.000 unidades de marrón glacé. Sí. Tanto marrón glacé se come no mundo. Tanto marrón glacé se come no mundo. Os maiores consumidores do marrón glacé galego son os países asiáticos, os árabes, os da América Latina e, por suposto, os franceses. Aspirantes, xa vedes que o marrón glacé é un doce exquisito, pero moito ollo, porque as castañas non só valen para comer na sobremesa, tamén se poden facer grandes receitas con elas. E esa é unha parte importante da lección doxe. Pupilos, a castaña ten moita zona na nosa cociña, sobre todo acompañando unha boa peza de caza. E para iso din con toda unha experta cociñeira. Atentos todos. Que tal estás? Ben. Adriana Páez, cociñeira collida nas patacas. Hai 8 anos abriu unha casa rural no corazón da Serra do Courel. A súa especialidade son os pratos de caza. E a guarnición, como non, sempre é a castaña. Estamos no Courel, que é unha terra de moito souto, de moito castiñeiro. Imagino que a castaña na túa cociña será un ingrediente importante. É o principal. O principal? Sí. Pero que lle pos aos clientes con castaña? Xabarín con castaña, polo con castaña, castaña se queren con leite, con huevos fritos. Con huevos fritos tamén? Con chourizo. É que a castaña vai con todo. Vai absolutamente con todo, estou todo. vendo. E así, un prato estrela que lle goste moita xente, cal pode ser? Xabarín con castañas. Xabarín con castañas. Ah, pois eu quero ver. Vimos para a cociña? Vamos. Veña. Xabaril con castañas do Courel. Pinta ben. Tomade boa nota da receita. Estas son as castañas que preparas? Estas son castañas pilongas. Castañas pilongas. Sí. Son castañas secas, Secas, ademais. Que sí. como se consumen aquí tradicionalmente no Courel. Igual, e agora botámoslles auga para poñelas un pouco a ablandar para lles quitalo que é, digamos, esta casquiña que lles quedou. Vamos, así, máis ou menos, quitámoslles isto, escascabullar, repasalas, digamos. Bueno, unha palabra bonita, Sí, bueno, escascabullar. escascabullar. Que non se diga. Se queres boto unha man eu aquí a escascabullar as castañas, Sin Que problema. non se diga. Sin problema ningún. Pois mansa obra a limpar castañas pilongas para que estean ben saborosas no noso prato. Estas damoslles unha auga e xa as podemos botar a cocer, vale? E agora botamos aquí as castañas a cocer. Levalles 2 horas cocer, con un pouco sal, e xa, isto xa está. Coas castañas ao lume é o momento de coñecer o resto dos ingredientes. Isto non se fai só con castañas? Non, faise co xabarín. Claro. Que é este? Este é o xabarín. De caza auténtica daqui da zona. Xabarín de aquí, cazado polos cazadores de aquí. Ten boa pinta, Ten. E despois aquí leva pimentos, que son tamén de aquí, zanahorias, tomates, bueno, despois é cebola e loureiro. E loureiro, todo produto da terra, 100% natural, Todo é da casa, Ten que quedar do día anterior, en adobo todo. Entón imagino que xa terás por aí preparado. Sí, teño un pouco preparado xa en adobo. Este, por exemplo, está, ves, o adobo faise a carne ben limpiña e despois botaselle cebola, pimento verde, pimento rojo, zanahoria e ten tamén un picadillo, que é allo e perexil con aceite. Unha folla de loureiro, Eso é o adobo que leva pro día anterior. Pasamos esta cartuxola. Un pouco de aceite e adourar a carne de xabaril. Isto xa cheira rico así sen facer, Porque ese adobo está interesante. O adobo leva verdura. E verdura toda da caseira, pois entonces eso... A ver se nos queda algún máis por aí. Ui, hai máis aquí. Isto é como buscar o tesouro. Sí, é que parece que non había, pero hai. Agora isto que queda, bueno, botar nesta pota. Vamos. Anotade, as verduriñas do adobo cociñanse nunha ola aparte e ben escurridiñas. Así que está ben pochada a verdura. Pero un pouquiño ou ben pochada? Bueno,
Un pouquiño, porque a carne de caza suele ser, a veces, según de que xabarín sea, puede ser máis duro ou máis blando. Hai que ter algunha precaución especial para cociñar a caza? Sí. É moi diferente un xabarín cun porco? É moi diferente. A carne de xabarín é moi distinta para lle quitar o bravío e eso, por eso vai con adoba, eso, a carne de porco é botala na sartén e xa está. A carne de ternera é pasala, botarlle o pisto e xa está. Hai que lle quitar ese, a ver, porque se é unha... Sería este sabor forte a porco bravo. A porco bravo, se, a ver, se é un macho e un macho vello, pois tú tens que pensar que lle tens que quitar ese bravío, porque foi morto así como estaba. Claro. É distinto a un porco xa é capao, pero isto non. Isto pásase así un pouco, deixaselle pasar a verdura, e así que estea a verdura, que xa logo está. Pouquinho tempo hai que deixala esa verdura. Sí, un pouquiño, sí. O xabarín é simplemente de que colle un pouco de cor, non? Solo na máis. Non ten que facerse no aceite. No. Esta carne pasámola agora que xa aquí. está un pouco douradiña, Botámola aquí. a verdura que xa empezou a pochar. Xusto. O dito, o xabaril que douramos na tixola ten que acabar de facerse coas verduras. Que máis, Adriana? É allo e perixil, Allo e perixil simplemente, con aceite de oliva. Sí, simplemente eso. Pois vamos a botar esta auga, que temos auga Que de é? Isto non é auga soa. Iso é auga con tomillo. Auga con tomillo. Mira, cara, o truco da cociñeira. Como querías agochar? O truco da cociñeira é fácil. Tes, esta hora vai así. E sempre que cubra. Iso dalle un aroma espectacular. Claro, pero iso cubre. Isto vaise facendo así lentamente. Estamos desvelando os teus segredos hoxe, Sí. Que lle botamos un pouco de sal. A min gustame, por exemplo, pois botar sal gorda, pero bueno, cada un, eso vai a gusto. Eu a carne suela salar así. Deixalo que coza lentamente, media hora, igual a quere, media hora, unha hora, según como sea. Media hora ou unha hora, que se faga sen apurar para que colla todo o sabor dos condimentos. Verduras pochadas, allo e pirixel, tromentelo, sal gordo... que pinta! E queda así, queda cocendo un lume moi baixiño, e tapado e xa está. Alumnos, agora toca agardar media horiña, unha hora, depende do que pida a carne para poder degustar este prato de xabarín con castañas. Non me dá chegado o momento! A ver, isto xa penso que está, Xa pensas que está? Eu sí. Home, desde logo, polo olor... A que sí? Debe estar riquísimo, Bueno, agora vamos a botar un pouco de pimento, pouquiño de pimento, para que lle di un pouco de color. Un pouquiño de pimento doce ou picante, como é? Isto é doce e este é picante. Un pouquiño de cada? Un pouquiño de cada, porque... Sen pasarse, non? Porque senón tampouco... Pouquiño, porque senón hai xente que non lle vai o picante e hai xente que sí, pero dalle un toque especial. E xa está? Para comer? Xa podemos? Sí, xa podemos. A ver, primeiro, as castañas cocidas. Ai, que boa pinta teñen. Iso é cocida nada máis cun pouco Eso é sal. cocida solo con pouco sal. Así. E agora nesta... Que boa mantas para a caza, Isto ten unha pinta... A que sí? Tremenda. Imos pro comedor? Imos pro comedor. Adriana, este és ti? Sí. Notase que és famosa polo teu xabarín, É que a xente lle gusta. Agora teño aínda máis ganas de probalo. Xa vale, gracias. Que boa pinta ten. Para mí tamén, claro. Este para ti. E este para min. Ti dicíasme que estaba ben botarlle un pouco de mollo por riba as castañas, Eu non? digo para a xente que lle guste. Vamos Así a ver. verdade. Botámoslle un pouquichiño. Isto ten que estar boísimo. A ver. A ver se está ou non Vou está. probar primeiro a castaña. Sí que está rico, a verdade, co mollo este que é salgado, que ten un sabor que nun principio non che pega coas castañas, pois fai unha mestura moi interesante. Como non vai estar rica se estas castañas son do Courel? E chexe co punto, Telo ben pillado. Isto está delicioso. Repaso da lección. Primeiro, deixar medrar o froito nos soutos galegos.
no outono cando caen e saen dos ourizos a apañalas. Para que? Para comelas frescas, para secalas e que se conserven todo o ano ou para facer con elas o saboroso marrón glacé. Aínda que cocidas con leite ou como guarnición da caza son un enorme éxito. Pois xa que che gustaron as castañas, un pouquiño de tarta de castaña. Ai, ai, ai. Aspirantes a estas alturas xa debedes saber que un galego diplomado non pode dicir que non cando lle ofrecen comida, e menos se ten unha pinta tan rica. Fixéchela ti? Sí. Pois axúdame, que eu só non podo, A ver... Vos ide estudando que xa falta pouco pros exames. Comeza a segunda lección doxe, que hai que saber da tenreira galega para poder considerarnos galegos diplomados. Cales son as razas e os mellores exemplares, como se crían e como tratala xa no prato. Atentos que comezamos coa tenreira galega. Carne ao caldeiro, unha boa costeleta, un bistec á prancha. Os galegos encántanos comer carne e temos a mellor. Atentos, aspirantes a galegos diplomados, porque na vindeira lección imos a coñecelo todo sobre o mundo da tenreira. Lección segunda. A tenreira galega. Aspirantes, os galegos levamos criando vacas dende a prehistoria e aínda hoxe a vida en moitas aldeas e vilas de Galicia xira en torno á gandería. Antigamente, as vacas e os bois facían o traballo pesado, o que hoxe fan os tractores, e durante séculos a tenreira foi a base da alimentación familiar, pola carne e tamén polo leite. Temos uns pastos excelentes, por iso o produto final é tan bo. Hai uns anos naceu a Indicación Xeográfica Protexida Ternera Gallega, que exixe uns imperativos de calidade. Ten inscritos a 7.500 gandeiros, que producen nada máis e nada menos que 18 millóns de kilos de carne ao ano. Probar a tenreira galega é un prazer do que un bo aspirante a galego non pode prescindir. Para coñecérmolo todo sobre o mundo da tenreira, vimos ata un lugar onde se concentra o maior número de reses de gando. Estou con Carmen, que mo vai explicar todiño. Hola, Carmen. Hola, María, que tal? Moi ben. Encantada de tervos por aquí. Carmen Méndez, xerente do mercado de gando collida nas patacas. Deixou unha fría oficina para porse o mando da maior feira de gando de Galicia en Amio. Agora hai que ver o ben que se desenvolve entre as reses. Carmen, por que vimos tan cedo? A ti pareceche que ves moi cedo, pero a xente que ven descargar aquí animais empezan ás 3 da mañá. Pois sí que xuntan aquí gando, con razón teñen que comezar tan cedo. Pero que no trae para a feira? Quen é toda esta xente que está aquí agora mesmo? Pois agora mesmo son tratantes que acaban de acomodar o gando, le están intercambiando opinións, pero realmente a apertura, a actividade comercial na nave é ás 8, despois de que se fai a inspección veterinaria. A compra e a venta é polo sistema de trato, non polo sistema de subasta pública, como por exemplo no mercado de Silleda. Aquí o trato é persoal. E que tipo de gando vacún nos podemos atopar? Os becerros que van para matadeiro, as vacas que van para a vida e despois as vacas tamén, o vacún maior que vai para a industria en xeral. Clarísimo, as vacas na feira. Atentos, aspirantes, no mercado de gando atopamos becerros pequenos cuns cantos meses. Estes van destinados á recría, é dicir, séguenos criando noutra explotación e se son machos 9 ou 10 meses despois van pro matadoiro. Coas femias poden pasar dúas cousas. Algunhas tamén van para a carne, pero as que teñen mellores condicións resérvanse para a cría de novos becerros ou, dependendo da raza, para a produción de leite. En moitos casos, estas expórtanse. Hai vos moita demanda de tenreira galega no resto de España e en Francia. As vacas son moi produtivas, dannos o seu leite, a súa riquísima carne e as súas crías. Por algo son tan importantes para os galegos.
Para entender mellor como funciona este mercado, o mellor será recorrer a un bo coñecedor da materia. Hola, bons días. Hola, ti debe ser Pepe. E ti, María? Pepe de Golán, tratante collido nas patacas. Quen dixo que a figura do tratante estaba extinta? Pepe ten a capacidade de apreciar a calidade do gando sen mostrar interese. É un negociante moi duro. Pepe, ti és todo un experto nisto da compraventa de reses. Bueno, eso de experto queda algo grande, pero fais o que se pode. Porque canto tempo levas dedicado a estas labores? Pois xa levo 20 aniños, que logo se di, pero hai que pasar por el. E como se fai un tratante? O meu é vocación, por así dicilo, xa era o meu pai. E, bueno, estive a estudiar, pero tiraba moito isto e seguín con isto, hasta hoxe. E como funciona? O mellor é estar o antes posible para saber como vai estar a feira. Aquí, de feito, en Amio abre os mércores, todos os mércores ás 3 da mañán para a descarga dos animais, pero as compras non se poden efectuar antes das 7. Quen pode comprar, vender nun mercado como este? Pode comprar quen teña diñeiro. Moi ben. E despois que veña cos 5 sentidos, porque senón ao final compra igual queda sin diñeiro. Pero firme, eu podo vir aquí... Sí, por suposto. E facerme con un becerriño ou algo así, non teño que ser tratante. No, non tens por qué. No. Ti si ves buscando un xato, pois, bueno, eu teño ganas de comer carne dun xato bon, que estea mamando na súa vaquiña, un xato que vai a salir tierno na carne, e aparte que teña moitos bistés e vos costilletas. Entón temos que fixarnos na conformación do animal. Fixaste neste xato, por exemplo, que é ben feitinho por aquí, ves? Daqui é onde se quitan os bistés. Aí son os bistés, claro. Perfecto. E aquí, no lombo, é onde se fan as costilletas. Se o xato está gordo, aquí as costilletas van a ser máis grandes. Esta, por exemplo, esta vai ir para matar. Se te fixas está gordiña aquí, ves? Sin embargo, esta non ves que se lle noten un pouquiño máis os osos, pero está máis flaca, entonces o destino tanto pode ser para o matadoiro, pero non xa van a pagar ben porque está flaca, ou unha persona que queira acabar de mantela tamén. Pepe, xa cerraron todo, que vai pasar agora? Agora van a vir os veterinarios de Santiago facer unha inspección ocular de todos os animais que teñan os dous crotais, que estexan nas condicións adecuadas para o seu transporte ao destino final, e, bueno, que estean as cousas ben. Que certifiquen para a súa venda. Sí. E despois, cando entraríamos de novo, por que imos facer? Ás 8 é cando entran tanto os compradores como os vendedores para intentar facer negocio. Pois veña, deixade que os veterinarios fagan o seu traballo, que se chega a hora de facer os tratos. ¡Que nervios! Pupilos, chegou o momento. Despois da revisión sanitaria e de chequear cada res, está todo disposto para que compradores e vendedores fagan os seus acordos. Normalmente hai máis xente que vende o ganado que compra. Os compradores, ao mellor ven unha persona a vender 3 animales e o comprador sempre ven a comprar máis animais. Polo regular, esta persona hoxe, pois, ao mellor compra 70 ou 80 vacas, non? Carai, nas. E compra yo a varias persoas, non? Non hai ninguén que traia 70 vacas para vender aquí. Comeza o ritual semanal, aspirantes. Segundo as características morfolóxicas de cada animal, o comprador ofrece unha cantidade que o vendedor aceptará ou tentará rebaixar o seu favor. Haberá trato? Que decides? Compraste as vacas, Emil? Chegamos a un trato. Chegaste a un trato. Venderonse cantas lle compraches? Comprache as 3 que traía o gandeiro. Cando falamos de tenreira, adoitamos pensar nunha fermosa rubia galega, pero no noso país hai máis razas autóctonas que son boas para a carne. Atentos todos. Castor Rivero, veterinario collido nas patacas. É o equivalente galego ao Noé da Biblia. Converteu o Pazo de Fontefiz na súa particular arca. Leva décadas dedicado á recuperación de animais de razas autóctonas.
E contame, que labores realizades aquí neste centro? Pues vamos a ver, o Centro de Recursos Xenéticos de Galicia, existe aquí en Fontefid, o traballo que desenvolve é todo aquilo que conleva conservación, recuperación e fomento de razas autóctonas de Galicia en perigo de extinción, razas domésticas. En Galicia temos 6 razas de vacas. A rubia, que é unha raza moi extendida, chamase raza de fomento, que non ten perigo ningún. E pois hai 5 razas, que son esas que estamos traballando nos aquí, que son as que se consideran que están en perigo de extinción, que son a cachena, a caldelá, a frieiresa, a limia e a vienesa. E Cástor, como se recupera unha raza autóctona de vaca? É un traballo complexo. Comezou no ano 1991. E tivemos unha gran sorte, é que nos centros de Fontefid existía un banco de semen conxelado que nos aportou os touros necesarios para poder recuperar estas razas. A partir de aí empezou un programa moi complexo de cruces dirixidos e a partir do ano 92 comezou tamén o traballo de reintroducir estas vacas nas zonas de orixe. Pasamos de 240 vacas que había fora de Fontefid no ano 94 as máis de 10.000 cabezas que temos na actualidade. E como se distingue unha raza da outra? Mira, aquí temos unha caldelá, ves? É unha caldelá de color negro, como vedes a capa de color negro peceño, e dixemos antes que era originaria de Castro Caldelas. A cachena, que é originaria da zona da Baixa Lima, Serra do Xurés, Montes do Quixo, que compartimos con Portugal. É unha moi pequeniña, é unha das máis pequenas do mundo, e con unha gran cornamenta. Temos unha limia, como se nome indica, da zona da limia, tanto limia alta como limia baixa, é a máis grande de todas elas, superficiadas no tamaño, e superficiadas que se ponen diante dunha cachena, pois o tamaño... Se é comparable. Bueno, nos cornos xa nin pensalo. Despois aquí temos unha frieiresa que está limpando o seu becerro, originaria da zona das Frieiras, que é a zona máis oriental da provincia de Ourense, concellos de Amezquita e Agudiña, parte de Zamora incluso. É unha raza que se caracteriza por ter unha cabeza moi pequeniña en comparación co corpo, cun perfil cóncavo. Esta que vemos aquí ao lado, que está a cría mamando por detrás, é unha vianesa, originaria da zona de Viana do Bolo. Viana do Bolo, Veiga do Bolo, o Bolo. Se fixades, é unha cabeza moito máis perfilada, máis fina cada línea, e con formato corporal tamén de menor tamaño. Bueno, quedounos todo perfectamente claro. Unhas boas clases, así dá gusto. Alegrome. Todo ben postiño, moitísimas gracias. A vos por vir. Caderno de exercicios. Que razas de tenreira coñeces? Cachena, parda alpina, moitas. Caldelá. Rubia gallega. De limia. Cachena, unha que ten corrandas, pero de non sei cal son. A rubia, a cachena. A rubia gallega, a caldelá. A cachena, a vienesa, candelá. A rubia gallega. Eu conozo a rubia gallega, conozo a cachera, conozo non sei que máis. Candelaria. Candelaria tamén é gallega. Son todas. Esa non é portugués. De Lugo, é de Asturias. Xa sabemos como temos que actuar nunha feira de gando para a compraventa deste. Sabemos cales son as razas autóctonas de Galicia. O que temos que coñecer agora é como se coidan estes animaliños. Hola, Ángel. Hola. Ángel Santos, gandeiro collido nas patacas. Con 35 anos está ao mando da explotación gandeira familiar. Posúe algúns dos mellores exemplares de vacas de raza autóctona. Ten unhas pedazos rubias. E Ángel, a que hora se levanta un gandeiro? Ás 7 da mañá. Tan cedo? Tan cedo. E mira, non vou ligar contigo, pero cantas vacas tes? 70 hoxe. 70 vacas? 70. Contando tamén un becerro, son solo... No, becerros á parte. 30 becerros despois. Solo animais grandes? Solo animais grandes. Becerros de criar, a recría. 70. Ángel é un dos moitos gandeiros que crían para a indicación xeográfica protexida ternera gallega. Así que tomade nota do imprescindible para saber criar as mellores tenreiras. Estes beceriños están piando por vir, Hombre, mira que horas. Cales botamos primeiro? Os máis pequeñajos. Arre, estás grande da bondo. Tú deixo vir que veñen agora atrás de min todos. Xa van todos tras tú.
E como distinguen cal é a nai? Como a diferencia? Que na diferencia é máis polo olor. Xa os chama? No, cando Ulios, por exemplo, agora queres botar outra, se non é o dele alguna non deixo mamar. Porque hasta que edad siguen mamando nas nais? Eu normalmente hasta os 8 meses non cos vendemos, pero alguna vez deixámolos máis porque algún pequeniño que non dá mamado a súa mãe, por eso o teño, para que sigan mamando. 8 meses con leite da nai. Non é mal comezo. Cantas veces comen ao día? 2, pola mañá e pola noite. Pasa. Vale, che dixen. Ángel, este non me fai caso. Vamos. A mí estas blancas non me gustan, non. Pois esta é a que lle gusta ahora a xente. Pois a mí non, que levei unha puro cando era pequena. Nunca máis. Aí quedan. Pois cos tenreiros despachados, agora toca que coman as vacas. Móvese mal. O que é a falta de práctica, compañeiros? Empurra, María, empurra. Aquí veño. A ver, que ten este pienso? Este é Ai, que mo pillan a papa. máis triturado. Aí esa botella ahora 2. Ai, que de suerte. Enchillas, enchillas. Ah, non, hombre, eu que sei. Eu creo que lle chegaba ben. A seguinte unha. Unha só? Sí, sei que está embarazada, sóbralle. Bueno. María, enchelles mal a lata que están embarazadas, que as que están dando leite. Veña un bo millo moído. Iso ten que alimentar moi ben as vacas, eh? Non sei quen acaba de chegar aí. O inspector do Consello Regulador, penso. Hola. Bon día. Hola. Adiante. Que lle vimos facer aquí a estes animais? Que lle vais facer? Pois vimos identificar os animais da IXP Ternera Gallega. Porque que é iso de ternera galega? A ver, é unha indicación xeográfica protexida. Todos os animais, para poder ser de ternera gallega, teñen que ser nacidos, criados e sacrificados en Galicia. Todo o gando de Ángel cumpre as condicións necesarias para que os seus exemplares sexan ternera gallega. Así que imos comprobar que os máis pequenos teñen tamén as mesmas denominacións e registralos. Te quechos, arriba. Vamos. Entonces, vamos comprobar que coinciden todos os números. A indicación xeográfica distingue varias categorías de carne. A suprema para os becerros alimentados co leite da nai. A ternera gallega, sen máis para os que comen forraxe e concentrados vexetais. E añojo para as reses que cando se sacrifican xa cumpriron os 10 meses. Ademais de identificar os animais, tedes que ver que están nunhas condicións óptimas, Benestar non? animal, que estean limpios, que teñan agua limpia, espacio suficiente. E son todas as visitas que fagamos, vai ser algo que vamos controlar. Estes animais, como me dicías antes, están todos registrados na Suprema, non? Ou entrarían como sería? Sí, a ver, Todos para ser estes? Suprema ten que mamar na súa nai mínimo 7 meses. Todos os animais de ternera gallega hai nos que sacrificar antes de que teñan os 10 meses. Só queda por meter os datos dos novos tenreiros. Identificado de Suprema. Todos os que vayan de categoría Suprema podemos vir en calquera momento a ver como maman. Farei unha acta, firmar e listo. É listo. Pois nós ainda temos traballo agora toda a mañá, non? Que hai que facer? Botar as vacas para hacer. Vamos, Nada. deixámoste que temos que botar as vacas. Vou imprimindo. Toma! Os pastos e os paseos sempre lle dan calidade e sabor á tenreira galega. Así que, sen máis preámbulos, imos ver o resultado de criar tan coidadosamente un exemplar vacún de primeira. Caderno de exercicios. Que receitas se poden preparar con tenreira? Un cocido, asada, algo así tamén, vai ben. Cocida. O bistec. Un bo churrasco, un bo chuletón. Guisada, un churrasco. Frita. O podo facer ao forno, asada e cocida. Eso é todo un estofado, eso é todo para estofado. Pode ser asada, pode ser estofada, pode ser como se queira facer. A carne de vaca gustame de todas as maneiras. A ver, gustame de todas as maneiras. Gustame na parrilla, gustame guisada, gustame de todo, cocida. Gustame de todas as maneiras.
xa alimentados, veño preparada para botar unha man nos fogóns. Espero que Flavio teña todo preparado para facermos un bo xantar. Hola, Flavio. Hola, María. Que tal? Ben, e tú? Moi ben. Flavio Morganti, cociñeiro collido nas patacas. Este italiano asentouse en Ourense nos anos 90. Na súa cociña fai unha mestura de pratos tradicionais con pequenos toques gastronómicos doutros países. Flavio, traigo moitísima fame. Que temos para o menú de hoxe? Vamos a estufar un cacho de ternera, que queres? Unha tenreira estofada sería. Xa polo nome, xa apetece. Metémoslle unos cogumelos, vale? Uns cogumelos. Ah, estupendo, estupendo. Imos? Saboroso! Tenreira estufada cuns cogordos de tempada. Pinta ben, María. Esto para ti. Moi ben. Vamos a preparar un cachiño desta ternera suprema gallega. Aquí temos o que é unha man. Na man vamos a estufarla. Vamos a pasar por unha sartén, dorámoslo, metemos unha verduriña, un pouco de viño blanco, unos cogumelos. Cogumelos tamén. Exactamente, Caramba. no forno. E despois, así que estea preparadiño, vámoslo comer. Carne e verduras, eso é riquísimo. A carne de tenreira. Alumnos, os tratantes teñen que andar con moito ollo para elixir as tenreiras que dean a mellor carne. Os carniceiros distinguen máis de 20 pezas distintas e cada unha ten o seu valor culinario. O xarrete é unha carne moi melosa e guisada é un prato exquisito. A agulla é unha parte moi magra, ideal para picar e facer unhas albóndegas riquísimas. Do lombo alto saen as costeletas, do lombo baixo o entrecosto e baixo eles está o solombo, delicioso. E non podemos esquecer o costeleiro, imprescindible para a carne o caldeiro e, por suposto, pro churrasco de tenreira. Faíseme auga na boca. Vamos a sacar un cacho, ¿vale? Vamos a sacar un cacho para después guisar, ¿vale? Vamos a para que nos entre no guiso. Exactamente. Aquí ya tenemos el cachiño. Perfecto. Esta grasiña se la deixamos ya, ¿vale? Ahí está. Xa estaría limpo. Vamos a facer. Salamos un pelín. Ben de sal. Un poquito de sal. Voy a meter un poco de fariña. ¿De fariña? ¿Por qué? Porque ahora vamos a dar color, ¿vale? La fariña aportaría esa cor, que di... Le vamos a dar un poco de color y después ayúdanos a que la salsa espese. Flavio vai facer un estufado no forno, así que primeiro prepara a carne para dourala un pouco. Tens que meter un poquinho, apoya na punta. Apoio e despois... Eso, aí para lá. Así que non quero te quemes, Nada. Así se queremos que le dé algo de sabor, le metemos un poquena pimienta e unha vaca de nebros. Nada, volta e volta. O necesario para dourala un pouco é que colla o punto da pimenta e do enebro. Cebola. Cortamos así cacho grande. Cenoira tamén. Cantos anos levas dedicado ao mundo gastronómico? 39. 39 anos, pero ti non és daqui, verdad que non, Flavio? Non, soy de importación. Pero aceptamos igual, o noso de fora tamén nos gusta. Pero cuando yo vine a Galicia ti non habías nacido, así que soy máis gallego yo que tú. Son 39, eso é verdad. Mira, ahora temos a carne dorada. Que boa pinta ten a nosa tenreira. Veña, a rematar de facela. Coa cebola, a cenoria, o porro e un toque de romeu. Vallen dar sabor, ayudan a humedad, sabor, aromas. Outro chorriño de aceite. Aceite virgen. Esto es solo para facer a salsa, ¿vale? Daqui sacaríamos unha salsa estupenda, non? Después aquí ya verás para o forno. Para o forno. Canto tempo? Dalle 40 minutos. 40 minutos. Madre mía. minutos. María, yo creo que... Xa está. Este ya está, O tempo xa pasou, así que... Vou tendo fame, ti non... Por suposto. Miña, sácalo ti. A ver se me vou queimar, Bueno, ten cuidado. Bueno, a verdade é que cheira unhas verduriñas
Yo Romeo, non? O romeriño. Non dos que máis cheira. Que boa pinta. Imos facer unha salsa ou imos recoller esta salsa Vamos a de aquí? recoller esta salsa. Vale? A carniña así, glaseámola coa salsa. Pega ti eso. Así que... Pois coa salsa do propio forneado, a tenreira xa está lista, non? Está como a mí me gusta, ¿eh? Así che vou dicir, sí. Vamos a montar un platiño, ¿quieres? Neste por aquí, por exemplo. Voy a meter un estofillo de carne. Bien. Aproveitamos a salsa. Vamos a dar un toqueciño de setas así fresquiña. Mira, esta cortamos así que lleva a dar un sabor fresco, fresco, fresco. Así en cru? Así en cru. O calor da carne ya se vai facendo. Espuma ou, para o caso, unhas patacas cocidas tamén resolven, non? E listo para comer. Caramba. Marchamos pa mesiña. Ou non, Flavio? Vámonos. Flavio, chegou o mellor momento. O de probar o traballo feito, non é? Aquí vemos o traballo de todo, do paisano e o noso, a ver. Que razón tes, Flavio. No prato, ademais da arte do cociñeiro, está a arte do gandeiro. Un 10. Está riquísimo. Está moi bo. Está riquísimo. Isto merece un brindis, ou non? Yo creo que sí, vamos a brindar para traballo de campo, para traballo da cociña. Ideal. Salud. Repaso da lección. Primeiro, hai que coñecer que exemplares son os axeitados para obter unha carne de boa calidade. Aínda que todos pensamos na rubia galega como a ideal para este produto culinario, hai outras razas igual de boas. En Galicia temos tan boa calidade que ata temos indicación xeográfica protexida. E como imos acabar unha lección sobre a tenreira sen degustala no prato? Alumnos, espero que non teñades ningunha queixo do aprendido na segunda lección de hoxe. Eu quédome aquí porque teño que rematar este prato e despois atacarlle o postre, ou non? Non ten que ser. Xa vedes, estudantes, cada día estades máis cerca de acadar o título de galegos diplomados con collidos nas patacas.